Non cabe duda de que o mexillón é un dos produtos estrela das nosas rías. Así se demostrou unha vez máis en Rianxo. Durante a pasada fin de semana celebrouse ali a 9ª Festa do Mexillón, unha cita que organiza un ano máis a Asociación Gastronómica e Cultural da Festa do Mexillón de Rianxo e o Club de Remo da localidade, en colaboración co Concello. Como xa ven sendo habitual, a conselleira do Mar, Rosa Quintana, non se quiso perder esta cita e aproveitou a ocasión para destacar que a produción do mexillón en Galicia acadou no 2017 a súa cifra máis alta en 10 anos. Non é solamente unha riqueza nutricional, non é solamente unha riqueza cultural, sino tamén que xenera moita riqueza social e económica para as vilas mariñeiras, non? Polo tanto, estaremos todos os fines de semana, eu creo que a seguinte pode ser a Solla, pero bueno, hai moitas. Foron 2 días nos que se repartiron ao redor dunhas 3.500 racións de mexillón. O normal é que nós na nosa comarca teñamos estas mostras de degustación e que sirvan tamén para exaltar o que é un dos produtos estrella da nosa produción e da nosa pesca, da nosa acuicultura. Cun prezo de 4 euros por ración, todos os asistentes desfrutaron das 6 receitas diferentes nas que se elaboraron. Riquísimo todos, mexillóns, bueno, vino, cerveza, todo. Todo. Todo, está... Vinagreta, empanada de millo, de trigo, croquetas, todo. La gente también es muy agradable y se está bien aquí. Ademais de ser unha cita gastronómica de interese turístico, esta festa tamén ten outro obxectivo. Todo o recaudado cas vendas de racións de mexillón irá destinado como axuda aos fondos do Club de Remo de Rianxo.